Dende o pasado luns, un grupo de historiadores, antropólogos forenses, arqueólogos e xenetistas están a participar na exhumación dunha fosa no adro da igrexa parroquial de Santa María de Asados, en Rianxo, na que se cree que puideran estar os corpos de dous represaliados da violencia golpista de 1936. Trátase de Manuel Piñeiro Abeijón, veciño de Boiro, asasinado en agosto do 36, e Francisco López Pérez, veciño de Taragoña, fusilado en setembro dese mesmo ano. Manuel Piñeiro Abeijón era un veciño de Boiro e foi paseado na Alto da Paradejua, que é un sitio que está perto daqui relativamente a entre 3 e 4 kilómetros. O día 14 de agosto do 36 e a segunda vítima é Francisco López Pérez, e era un veciño de Taragoña e el foi paseado o día 12 de setembro tamén do 36. Baixamos sobre uns 50 centímetros e empezamos a ver cambios na coloración e vamos entonces agora a profundizar especificamente nesas zonas nas que temos sospeitas de que poden ser fosas de enterramento. Esta mañá, a titular da área de Dereitos Civís da Deputación da Coruña, Solagra, e o alcalde de Rianxo, Julián Bustelo, así como representantes da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza, visitaban os traballos de exhumación que se están a realizar. Alí destacaron a importancia deste tipo de actos de reparación e xustiza. Considero que é de xustiza e é tamén un pouco de reparación histórica, devolver a esas familias os restos dos seus mortos e tamén devolverlle á sociedade a memoria, porque se perdemos a memoria, perdemos tamén a dignidade e a posibilidade de vivir nun estado xusto e democrático. Facendo algo de xustiza xa sobre un proceso que durante moitos anos estuvo quieto, estuvo en silencio. Entón xa o feito de estar aquí xa é unha boa nova, se ademais culmina coa localización dos restos, xa millor que millor. A iniciativa, coordinada polo grupo Istagra, CISPAC e USC, está enmarcada no segundo Plan de Memoria Democrática de Galicia 2025-2028.